Tomamos a decisión de facilitar o avance definitivo do eixo atlántico na comunidade autónoma. Acabamos de autorizar a execución da súa estación de transporte eléctrico de Tomeza no concello de Vilaboa. Supón un investimento superior a 10 millóns de euros e se fan con todas as garantías ambientais, empregándose as denominados módulos tipo GIS máis visuais e que confiren o proxecto o menor impacto ambiental posible. Supón o paso fundamental no desenvolvemento do eixo atlántico. Permite a consolidación das infraestructuras eléctricas que deben dar cobertura á rede de alta velocidade no tramo que une a Vigo con Santiago. Para acadar este objetivo, a súa estación contará con unha potencia de 220 kW. O prazo será de 12 meses, estará en funcionamento o próximo ano, asegurando deste xeito que a súa estación estará lista para a acometida eléctrica do tren de alta velocidade e completar así o eixo atlántico a Coruña, Santiago, Pontevedra, Vigo.